Falábamos do ensino para os máis pequenos, dentro do Colexio San Rosendo, e pasamos a unha das teimas de teima, como é a inserción laboral, imos quedar nun punto intermedio. É o momento do IES Leixa, que precisamente nestes últimos anos traballou para fomentar ese feito de atopar un oco no mercado laboral despois de obter a formación precisa. E do seu rol no ensino ferrolán, despois de que repasemos a súa historia en vídeo, tamén falará o alcalde de Ferrol. O IES Leixa botou a andar en 1979. Ademais de impartir bacharelato, o Centro Ferrolán conta con formación profesional nas ramas de artes gráficas, sanidade e servizos socioculturais e a comunidade. Traballa dende hai 40 anos na liberdade, a autoestima, a solidariedade, a tolerancia, a innovación, a atención á diversidade e a igualdade co seu alumnado. E, precisamente, neste último eido foron premiados o pasado 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O estudante de ciclo medio de preimpresión digital, José Antonio Varela, e o grupo do ciclo superior de deseño e edición de publicacións impresas e multimedia gañaron as dúas modalidades de imaxe gráfica e audiovisual do concurso organizado pola Secretaría Xeral de Igualdade e a Dirección Xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa da Xunta de Galicia. A educación é a arma máis poderosa que temos ao noso alcance para acabar coa violencia de xénero, favorecer un adecuado coñecemento do seu comezo e a súa evolución, así como alertar a mocidade dos riscos que poden implicar estas primeiras fases, incorporar o rexeitamento da mesma na propia identidade e darlles ferramentas para denunciala é fundamental. O traballo do Leixa neste aspecto supón un grande exemplo e merece todo o noso recoñecemento. Pola súa implicación, por medio de traballos de vídeos e imaxes na loita contra a erradicación da violencia de xénero, o IES Leixa recibe a insignia de ouro da cidade de Ferrol. O Concello acordou tamén que o IES Leixa reciba a insignia de ouro, tanto polo seu facer cotián, polos seus proxectos audiovisuais que preparou precisamente para celebrar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Traballos que, por certo, xa lles valeron a concesión do Premio da Xunta de Galicia e que, ademais de o seu valor como instrumentos para a concienciación, creo que están imbricados en todas e cada unha das clases, das aulas do IES Leixa, como tamén podemos comprobar hai poucos meses, cando visitamos esas magníficas instalacións, pero como colofón a esa visita, o que millor nos levamos foi a ilusión de unha comunidade educativa convencida que nos mostrou todas as capacidades dese instituto no que se imparten diferentes ensinanzas relacionadas co deseño gráfico e a sanidade. O vou facer deste equipo docente convírteo nunha referencia para o estudo de todas estas materias e tal e como nos dixeron, con amplos proxectos cara ao futuro. Ángel Mato, alcalde de Ferrol, e Lara Méndez, rexedora de Lugo, van entregar a distinción en presenza de Marco Antonio Cendán, alumno do propio Instituto de Ensino Secundario de Leixa, que vai recoller o correspondente pergameu, e tamén está con nós Ana Roel, que é a súa directora. Un aplauso a eles. A Marco Antonio pola súa colaboración no escenario. Agora vai ser Ana Roel quen adique ao público que hoxe está neste teatro unhas palabras de agradecemento. Bo día a todos e todas, alcalde, alcaldesa, corporacións de Ferrol e Lugo,
autoridades, entidades, empresas, premiados e premiadas, amigos e amigas. En nome do Instituto Leixa, quero trasladar a honra de recibir esta distinción dos nosos conveciños e conveciñas, e máis se cabe polo motivo que nos fixo merecentes dela, a nosa loita contra esa lacra que é a violencia de xénero, e porén a desigualdade que seguen a sufrir moitas mulleres. Unha indecencia que nos avergoña como sociedade, unha loita que non pode cesar mentres exista un só caso. Outra muller asasinada, maltratada, física ou psicolóxicamente, uns fillos e fillas vítimas dun pai maltratador, o mínimo abuso laboral, calquera forma directa ou indirecta de maltrato ou simplemente de desigualdade de xénero. Non podemos tolerar que aínda unha parte do 50% da sociedade poña en dúbida que outro 50% ten idénticos dereitos e obrigas en todas as facetas que tecen o día a día, desde a familia ata o posto de traballo ou o tempo de lecer. Homes e mulleres diferentes e complementarios non gardamos diferenzas en canto a valía e oportunidades. Cada un de nós temos a responsabilidade de levar a cabo este cambio que xa hai tempo de ver estar feito. Permitídeme, como representante dun centro de estudos con bacharelato e formación profesional, que vos comente que para nós non existe outra maneira de traballar que non sexa en absoluta igualdade e inclusión. Desenvolvemos o labor diario nun ambiente que non deixa a menor dúbida a defensa destas ideas, do respecto polos demais, en definitiva. Un centro de ensinanza non é só un lugar de formación académica, é tamén un espazo onde se transmiten valores, e a única forma de facelo é co exemplo persoal de toda a comunidade educativa. E cando dicimos comunidade educativa, non só nos referimos aos que convivimos no instituto, profesorado, alumnado, persoal non docente. A nosa comunidade educativa inclúe as nosas autoridades e as empresas e entidades cos que colaboramos de maneira recíproca. Tanto a administración como o sector empresarial co que nos relacionamos traballan na procura da igualdade. Entre todos e todas pechamos ese círculo responsable coa meta por acadar. Tolerancia cero contra a violencia e a desigualdade de xénero. Hoxe estamos aquí representados todos. O Consello Escolar, máximo expoñente da comunidade educativa propiamente dita, docentes e estudantes partícipes do traballo en igualdade, a conselleira e o director xeral de Educación, cargos relevantes de empresas e entidades moi significativas para as nosas familias profesionais, Coretti e INSA, na área das artes gráficas, Complexo Hospitalario Universitario, Arquitecto Marcide, Hospital Juan Cardona e Forzas Armadas por Sanidade, as Panais e Domus Vic en relación coa familia de servizos socioculturais e a comunidade. A súa presenza confirma a importancia deste acto. Agradecemos o vosso esforzo por acompañarnos e compartimos esta distinción con vos. Só falta alguén a que non se botamos de menos, porque unha grande parte dos méritos acadados debemos a ela, a profesora de Artes Gráficas María Salas, que en co seu alumnado leva máis de 20 anos traballando contra a violencia de xénero. Unha pequena mostra deste labor acabades de vela na última parte do audiovisual proxectado, unas fotografías tamén proxectadas. Ela é un exemplo a seguir e non podemos esquecera. Razóns persoais impídenlle estar connosco. Parabéns aos demais premiados e premiadas. Expresamos a nosa honra por compartirmos este día con eles e elas. Gratitude sincera por esta distinción. É un orgullo e unha motivación para seguir traballando, ata chegar á gran meta, que non haxa ni unha soa vítima da violencia de xénero. A educación é un dos piares fundamentais de toda a sociedade. Pode que o prioritario. Pero ninguna sociedade poderá progresar se non é xusta, igualitaria e inclusiva. Ted a certeza de que o Isleixa continuará a ser responsable no compromiso de traballar en xustiza, igualdade e inclusión. Un compromiso no que queremos contar con todos vos, todas e todos. Estamos seguros de que así será, como así foi para a ilustre ferrolá Concepción Arenal,
referente na loita de educación en igualdade. Non esquezamos o que Xela expresou hai 2 séculos. La sociedad no puede en justicia prohibir el ejercicio honrado de sus facultades a la mitad del género humano. Las fuerzas que se asocian para el bien no se suman, se multiplican. Abrid escuelas y se cerrarán cárceles. Onte, 6 de xaneiro, día máxico, Mónica e Ciara non puideron recibir o seu reis. Nunca o recibirán. De novo, a monstruosidade fíxose real. Como sociedade estamos en débeda con vos e cumpriremos o noso compromiso. O noso agarimo para a vosa familia. Na vosa memoria, a honra deste acto. Moitas grazas.